do CEP de Celeiro. O programa de hoxe está realizado por Cristina, Pedro, Elena, David e que lles fala Irene. En el falaremos das últimas novidades que aconteceron no noso colexio, como actividades realizadas no mes da ciencia en galego, obras e cambios na biblioteca, actuacións do coro do colexio. Durante a semana pasada, do 25 ao 29 de novembro, a ciencia foi a protagonista. Escollemos a horario dedicado á hora de ler para xuntarnos no salón de actos e ali realizar moitos experimentos. Participaron todos os cursos menos primeiro e segundo curso, que o farán hoxe mesmo debido a diferentes imprevistos. A flotación, a erupción dun volcán, plastilina, refracción, foron algúns dos experimentos que pudemos observar en vivo e en directo. Dende aquí, empezamos a visitar o blog da Bibliosoños, onde poderedes ver un amplo resumo de todas as actividades. O alumnado de sexto curso foi o encargado de abrir estas sesións, por iso explicaremosvos en que consistiron os nosos experimentos. Os alumnos de sexto de primaria fixeron experimentos con globos, con lume, auga... Foi espectacular. Un día especial. Aprendimos e nos divertimos. Outra novidade da que vos queremos informar é que podedes observar os que nos seguides a través do canal Radio en YouTube e a transformación da nosa biblioteca. Durante o mes de novembro tivemos obras. A antiga aula de informática foise transformando na nova localización da biblioteca escolar. A Consellería de Educación contratou a empresa encargada de realizar as obras e tamén apartou orzamentos a través do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares para a compra de equipamentos como andeiros, cadeiras e outros materiais. O Concello de Viveiro tamén está a colaborar no cambio de biblioteca a través do personal de obras que nos están facendo a mudanza nos móveis. Toda a comunidade educativa está a colaborar. Nós tamén estamos axudando co traslado dos libros e estamos comprobando a cantidade e calidade de fondos que ten a nosa biblioteca. Está quedando moi acolledora e pronto volveremos a utilizar.
que estamos a escoitar neste programa son as cancións que cantou o coro do colexio no pasado concerto solidario que tuvo lugar na igrexa de Landrove o sábado 23 de novembro. Fixeron unha actuación moi aplaudida por todo o público. O coro formado por nenas e nenos de terceiro, cuarto, quinto e sexto cursos seguen ensaiando, pois tamén están convidados a actuar na inauguración do Belén Viveiro ante o Berce, o vindeiro xoves 5 de decembro. Alí vos esperamos a todos e a todas. Outra actuación que teñen pendente é na residencia Domus Vi de Viveiro con motivo do Mercado Solidario que organizan todos os anos. Alí contarán panxoliñas e outros cantos de Nadal para os usuarios da residencia e para o público en xeral. Xa chegamos ao remate deste programa de Radio na Biblio, o último que realizamos na xa antiga biblioteca. O próximo será na nova localización que terá a Refosoños e da que iremos informando. Bo Nadal e feliz ano!